Agaes Pilgrim Race chegará nunha semana achantada. O camiño de inverno traerá novos visitantes como os que cada día van pasando pola nosa zona, pero desta volta será en pelotón, ou non. 7 etapas de Madrid a Santiago sobre rodas. A miña compañeira, que é a concelleira de Turismo, Pamela, pois é que fai o seguimento e todo pois do camiño de inverno e de todo o paquete turístico que presentamos. Pero, bueno, esta é unha proba, como ben dís, o fin de semana que ven, en concreto o día 6, pois vamos a coller unha ruta pois que lle chaman Pilgrim Race. De que se trata o Pilgrim Race? Bueno, pois é unha actividade que mezcla o deporte, a natureza e a historia. É unha actividade deportiva no que 170 ciclistas van partir o día 1 de Madrid, van facer o que lle chaman eles Camino de Madrid e despois empatarán co Camiño de Inverno dende Ponferrada. Entón, isto que conleva? Bueno, pois que en Chantada recibiremos o día 6 a partir do mediodía, farán a chegada, habrá un arco de meta león da Casa da Cultura, porque é unha proba competitiva. Esta xa sería a última etapa, dende Chantada a Santiago. Entón, bueno, van chegar, como decía, o día 6 a mediodía, 170 ciclistas, pero con eles pois traen numerosas persoas que os acompañan, equipo técnico, redacción, tamén persoal de catering, porque van pernotar aquí ata o día 7. Entón, bueno, eso supoñerá para Chantada pois un beneficio tamén pois económico, porque 250 persoas, 300 pois van a estar visitando polo menos durante ese día, durante esa tarde, pois o noso municipio. Entre este gran grupo de peregrinos deportistas chegarán tamén dous integrantes do Club Ciclista Chantadino, Alfonso Méndez e Javier Rodríguez, que non quixeron perder esta aventura da Pilgrim Race. Nos deron dúas fichas de participación pois nesa carreira. A verdade é que de agradecer, porque, bueno, estamos falando que cada ficha de participación, con todos os gastos pagados e con todo, pois ronda os 2.000 euros por participante. Entonces nos las deron para o Concello e nós, como non podía ser de outra maneira, pois yo transmitimos e llas demos ao Club Ciclista Chantadino. En este caso, eles decidiron pois que dous ciclistas dos deles pois que foran os representantes pois de Chantada nesa competición. Visitas a adega Viarromana, acampada na zona do Sangoñedo, onde pernoctarán, e campamento base nesa zona onde serán recibidos polo Concello e lles transmitirán os seus recursos visitables. Trátase dunha maneira máis de potenciar esta ruta xacobea xa oficial pola que se leva traballando xa dende hai máis dunha década dende distintas institucións. Un lugar polo que pasan moitos peregrinos cada vez máis e, bueno, hoxe tamén temos por aquí a personaxes conocidos que van tuiteando polas redes sociais, como é, bueno, o xornalista Carlos Herrera, non? Sí, a verdade é que sí, dende a Asociación de Municipios do Camiño de Inverno e tamén en coordinación, como insisto sempre, que a veces, bueno, se deixan, non sei por que motivo, pero olvidados, a Asociación de Camiño de Inverno pola Ribeira Sacra. Entonces, a coordinación ten que estar en conxunto. Vemos que está collendo moito auxe, que a veces parecíanos, bueno, non dá arrancado, pero, como digo sempre, nos primeiros momentos é onde temos que sentar a base para dar boa imaxe, para ofrecer o mellor de nós. É verdade que, bueno, pouco a pouco non cabe dúbida que o camiño de inverno o fagan personalidades, bueno, pois importantes, ou do mundo da tele, do xornalismo, pois ou do deporte, pois iso beneficianos porque pois danos unha promoción importantísima.